Moi boas a este vídeo resumen do que conseguín no 2024, que obxectivos buscarei no 2025 e ranking de carreiras nas que participei no 2024. Pero antes, quero agradecer a todos os que estades suscritos e que cando me vedes nas carreiras me saudades e vos vou poñendo cara. A verdade é que nunca pensei que isto fora ver tanta xente e o máis sorprendente que me pidan sacar fotos, pero sin problema. Comecei 2024 lesionado e pese a iso creo que foi dos mellores anos que tiven competindo. Tras a media de Vilagarcía do 2023 o corpo dixo basta e xa levaba bastante tempo correndo con molestias e dor e botei 5 meses parado. Bueno, non tan parado, xa que durante eses meses fixen algunha andaina e algunha delas de 50 km en Brión, porque necesitaba sentirme no ambiente deportivo das carreiras. En maio xa comecei a trotar e a volver á competición controlando o ritmo. A partir de aí a recuperación foi avanzando moi rapidamente e 2 meses despois pois xa estaba subindo de novo aos podios das carreiras e acadando grandes resultados que non sei nin como conseguín, pero seguramente os exercicios de forza que nunca fixeran pois teñen algo de culpa. Acabei facendo 28 carreiras, que suman uns 309 km, das cales 22 foron por asfalto, 3 foron cross e outras 3 foron trail. Desas probas acadei 2 terceiros absolutos na media maratón do Camiño Inglés e no trail da Carixa. Un primeiro da categoría no cross de Outes, 3 segundos da categoría na popular de Muxía, na carreira do Demo e na solidaria de Leo, un terceiro da categoría no cross nocturno de Brión, un primeiro posto por equipos na solidaria da esclerose múltiple e conseguín mellorar a miña marca nos 10 km baixando polos pelos dos 35 minutos na San Martiño de Ourense, facendo un tempo de 34 minutos e 58 segundos. Creo que para vir da lesión e correr como que andí medio ano, pois non me podo queixar. Agora, antes de seguir e ir cos obxectivos do 2025, teño que sacar esta chaqueta porque para o ano hai cambios. Era broma. Para o ano seguirei formando parte do Club Deportivo Brión Llupersas Santiago, onde buscarei os seguintes obxectivos. Pois vou comezar con moito monte, porque quero, máis que querer, teño que dar o salto na distancia que acostumo facer, xa que sempre me inscribo en distancias de ata 20 km aproximadamente. Este ano teño que irme a distancias en torno aos 30 km, porque intentarei participar no circuito de trail da Federación, que parece que están facendo as cousas bastante ben, e a distancia para puntuar nese ranking andan por aí. Aínda así hai algunha carreira deste circuito a que non poderei asistir. Unha delas é das importantes como o Casto Trail, que será a sede do campeonato por clubs, e non poderei estar porque me coincide con outro obxectivo deste ano que vos conto despois. Tamén hai outra proba, o Trail Campos Ancos, que coincide ca media dos 21 do Camiño e de conseguir dorsal, pois tampouco poderei asistir, xa que para min os 21 do Camiño sempre que poida pois intentarei ir. Aínda así, esas carreiras que vedes aí son a primeira parte do calendario e aínda faltan probas por anunciar. Agora sí, o gran obxectivo do ano será a finais de abril e será a Maratón de Madrid. O obxectivo principal será baixar das 3 horas, será a miña segunda maratón tras Coruña 2019, onde fixera 3 horas 3 minutos,
Intentarei prepararme ben para correr a un ritmo de 4 minutos o quilómetro e de non atoparme co temido muro, pois igual romper a barreira dos 4 minutos e con sorte ir a por un sub 2 horas 40. Para este obxectivo contarei con adestrador para chegar con máis garantías, que será Toño Matalobos, tamén do Deportivo Brión, así queda todo na casa. Un mes despois, a finais de maio, e do que espero estar xa recuperado e con ritmos rápidos, aproveitando a chamada supercompensación, estarei por primeira vez en Laredo 10K, un dos 10K máis rápidos de España, onde o obxectivo será acercarme aos sub 34 minutos, pero a ver se do recuperado ben de Madrid, e por mor desta carreira non poderei estar no Castro Trail que vos comentei antes. A seguinte carreira e obxectivo será en novembro e será distinta, xa que farei función de lebre, motivación ou algo así. E estarei en Maratón do Porto. Segunda maratón este ano, estarei acompañando a Nacho, compañeiro de equipo, que xa viste en algún vídeo como na San Silvestre de Santiago, que se vai estrear na distancia e estarei axudando a lograr o seu obxectivo. Sei que levar a alguén de apoio nesta distancia é importante porque a min pasoume cando fixen a de Coruña. Quédame mágoa dunha carreira obxectivo que lle estiven dando voltas, pero que este ano non a vexo posible, que é o Trail da Ribeira Sacra. Xa que aínda que non hai fecha confirmada, creo que coincide moi preto da Maratón do Porto e non o vexo factible para despois ir á maratón. Pero bueno, cando confirmen fecha volverei a pensalo e quen sabe, igual non arrebato, me inscribo e ala vou. Pois estas son as carreiras referentes deste ano, aínda que despois irán aparecendo máis ao longo do ano, como os campeonatos galegos, probas homologadas para intentar mellorar o meu tempo, máis trails do circuito da Federación e probas nas que estarei participando para a clasificación por equipos, pero sempre condicionado por estas carreiras obxectivo. Así que sígueme por Instagram porque será por onde vai anunciando o resto das probas. E creo que con estas carreiras obxectivos máis o que vai aparecendo, pois xa teño o ano bastante coberto. Alguén cree que debería participar en algunha proba máis e que me coincida ben? Agora a rezar para que non aparezca ningunha lesión que me faga pospoñer estas probas, como xa me pasou, por exemplo, o ano pasado, onde xa tiña a idea de correr a Maratón de Madrid. Para rematar vou dar o meu ranking de carreiras nas que participei este ano e igual para o ano fago un top carreira coa vosa axuda. Que vos parece? Neste top 3 as probas están ordeadas por debut, trail e ruta e cross. É un ranking non acumulativo, polo que se unha proba xa está nunha lista non vai aparecer noutra. Así que vamos alá. No top 3 debut, no número 3, pois para min foi o Carreirón 10K. A pesar de ser a 2 voltas e que ten os premios acumulativos, foi unha proba que me gustou moito polo percorrido, indo casi sempre pegados ao mar, con cambios de terreo e o seu punto de dureza. No número 2, o Cross Nocturno de Brión. Foi a miña primeira experiencia correndo de noite
polo monte e confrontar. Gustoume moito, a organización estivo moi ben e creo que non marchou ninguén de ali descontento. É un pós-carreira que seguro que con fame non quedabas. E no número 1, pois a Solidaria de León. Aparte de ser solidaria 100%, ten un percorrido de 5 km moi entretido, tamén con cambios de terreo, que está moi ben organizada con xantar final e logo animación musical durante toda a tarde. Para min tiñen que ser todas as probas así, unha gran festa. No top 3 trail, só fixen 3 e organicei nas máis ou menos polas sensacións que tiven. No número 3, puxen a Castro Caldelas Becan Trail, proba onde corremos baixo cero e con unhas vistas espectaculares, onde a néboa non nos deixou disfrutar de todo, pero que tamén lle daba o seu punto. É un percorrido moi entretido, subidas duras e baixadas entre viñedos. No número 2, o Trail da Carixa, zona pola que costumo adestrar en verán, que este ano quedei o terceiro posto absoluto e onde tive moi boas sensacións, cunha moi boa organización e un percorrido rápido e algunha zona técnica que pasa por varios puntos de interese turístico da zona. No número 1, para min foi o Trail Heroica Sacra. Foi o primeiro trail que facía tras a lesión e paseino de maravilla e sobre todo indo bastante rápido. A organización espectacular e atentos con todos os corredores, percorrido moi entretido, vistas espectaculares da Ribeira Sacra e o lugar da meta dos mellores que hai, con un pós-carreira tamén para quedarse a disfrutar. No top 3 carreiras Ruta Cross, para min este ano o número 3 foi para Pedestre de Santiago, carreira clásica de Galicia, onde este ano pasei no Sinial, acompañado durante case toda a prova con compañeiros de equipo e aparte indo moi rápido e logrando o obxectivo marcado. No número 2, algún pensaría que sería o número 1, pero no número 2, os 21 do camiño, media maratón polo Camiño de Santiago, na que non intentes facer un gran tempo, senón que é máis para disfrutar do gran ambiente que hai. É unha das mellores organizacións que hai tamén. Pós-carreira espectacular e por algo será que creo que é a única prova de Galicia na que os dorsais se esgotan nada máis abrir inscricións. No número 1, para min foi o Cross de Santiso. Unha prova que, se non me equivoco, comparte a organización cos 21 do camiño, un percorrido rápido e entretido, onde o interesante está na parte final, hai que reservar forzas para esa subida, un pós-carreira espectacular e, sobre todo, noto, igual son cousas miñas, pero é como se fora todo como un ambiente máis familiar, máis festivo, non sei como explicalo, pero sínteste cómodo ali. E xa estaría. Suscríbete para non perderte ningunha aventura destas, sígueme en Instagram para non perderte o resto das probas nas que estarei participando e a polo 2025. Vémonos nas carreiras.